Bueno, eu son Elia e hoxe vos facer un book trailer do libro de Sen Piedade. Esta obra foi escrita por un home galego chamado Pedro Feijó, nado o 23 de novembro de 1975. Está licenciado en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela. Este exerceu como músico, produtor, compositor e tamén formou parte de algún proxecto musical en galego. Algúnas das súas obras máis coñecidas son Os fillos do mar, Ninguén contará a verdade e Sen Piedade. Sen Piedade fala a historia de dous rapaces, Tomás, máis coñecido como Gordo, e o seu mellor amigo Teo. Teo volta á cidade porque bota de menos a súa exparella, e cando chega á aldea, Teo vai directamente a ver a Gordo. Como este ve que non para de falar da rapaza, el decide ir a dar unha volta. O que Teo non sabía é que despois desta volta estaríos perseguindo unha mafia narcotraficante e a policía. Pero se queredes saber o porqué de que os persigan, pois tedes que ler o libro. A miña personaxe favorita foi Gordo, xa que ainda que ao final a súa historia deu un xiro bastante drástico, a miña personaxe deume moita pena e creo que non se merecía ese final. O libro a min gustoume moito dende o principio ata o fin, xa que en todo momento había tensión e polo menos a min tirábame a seguir lendo. E bueno, ata aquí o meu book trailer. Adeus.